Sí. Bo día. Son enviada especial do Fiadeiro á Festa da Reconquista 2020. Este ano, como ben sabedes, estáse a celebrar de xeito distinto debido á pandemia que estamos sufrindo. Por iso, viaxaremos ata os fogares dos membros da nosa asociación para que non perdades detalle desta bonita festa. Adiante co vídeo. ¡Nos reconquistamos la casa!